Ola, son Óscar. Eu son Luisa e isto é Velategui Regueiro. Velategui Regueiro é a nosa marca. Adicámonos a tecer en tear dende hai 20 anos, pero aprendimos a tecer hai 40. Empezamos a tecer a partir dunha charla na que Óscar dixo que sería fantástico ser quen de facer as teas coas que vestirnos. Para crear unha tea no tear temos que facer cálculos, saber cantos metros imos tecer, cantos fíos precisamos, cortalos todos iguais, colocalos no tear, enfialos polos rizos, tensalos e sentarnos a empezar a pasar fíos e arrastralos para construir a tea. O que máis nos gusta do noso traballo é o proceso en sí, non? Saber que temos planificado facer unha tea e despois ver como é o resultado e, sobre todo, cando a xente a ten as súas mans, pois verlles a cara de satisfacción de que lles gusta. Eso quizás é o que máis nos poda motivar a seguir traballando. Pois o que nos aporta a artesanía de Galicia é, sobre todo, a visibilidade. A marca de artesanía de Galicia está recoñecida en moitos ámbitos e iso sempre nos dá un espaldarazo, nos aporta prestixio